Bueno, hai que pensar que dende que o goberno no ano 2009 aprobou o decreto coñecido como FROP, que é de reestruturación do sistema financiero, nos viñamos dicindo dende aquela época, dende a CIGA, que tiña como objetivo o saneamento do sector financiero con diñeiro público, a súa reestruturación con milleiros de despedimentos e co objetivo final era a privatización, que no momento en que estamos hoxe. Non? Hai que pensar que fai 15 días unha misión do Fondo Monetario Internacional estivo visitando o Estado español, entrevistouse co goberno de Zapatero e co Banco de España, e que foi nese momento cando se reabre todo o debate sobre a privatización das caixas de aforros, e acto seguido o goberno anuncia que ten en marcha un paquete de medidas que se van a traducir nun real decreto 15 de febreiro que forza a privatización das caixas de aforros. Non? En primeiro lugar, hai que decir que as competencias en materia de caixas de aforros son competencias autonómicas, están así contempladas incluso no Estatuto de Autonomía de Galiza, e, polo tanto, o goberno quere emprender unha privatización, pero non ten as competencias legais para poder facelo. En ese sentido, utiliza as competencias en materia de supervisión para forzar a privatización das entidades. Aquí, o que anuncia o goberno é que vai actuar en dúas líneas. A primeira é que vai a requerir un core capital que, digamos, que o indicador de solvencia das caixas de aforros e dos bancos é superior ás caixas de aforros que aos bancos, é dicir, as caixas de aforros vai a requerir entre un 9 e un 10%, cando a banca se lle vai a exigir un 8%, e, por outra parte, vai a requerir que non dependan dos mercados financieros internacionais mayoristas máis alá dun 20%. Hai que decir que en estes momentos hai entidades financieras como é o Bank Inter, que ten un 6,76 de core capital. Hai grandes entidades como pode ser o BBVA ou o Santander, que en estes momentos están en torno ao 8% cos últimos datos publicados, e sen embargo se lle vai a exixir máis ás caixas de aforros que aos bancos, co único objetivo de xustificar, insisto, unha privatización ou unha intervención por parte do Banco de España, porque está falando de nacionalización, pero na práctica o que estamos falando é dunha intervención por parte do Banco de España, como ocurriu en Caja Castilla-La Mancha ou en Caja Sur, co ánimo de vender posteriormente as caixas de aforros. Non? E, por outra parte, cando se está falando da dependencia dos mercados financieros mayoristas, é certo que é importante reducir esa dependencia, pero cabe lembrar que, no caso concreto de Nova Caixa Galicia, en estes momentos a súa exposición se sitúa en torno a un 16%, por debaixo do 20%, e incluso unha das entidades dentro do sector de aforro que menos dependencia ten dos mercados financieros. Por lo tanto, estamos ante unha medida arbitraria do Goberno central que vai a discriminar a Nova Caixa Galicia fronte aos bancos privados do Estado español, pero tamén fronte aos bancos privados do resto da Unión Europea, co único objetivo de privatizálas. Aquí hai unhas normas que son Basilea 3, que son as normas financieras internacionais que están diseñadas polo Consello de Supervisores Bancarios de Basilea, do cal forma parte o Banco de España. Hai que decir que estas normas preveían un incremento deses recursos propios, no caso das caixas, de capital por parte dos bancos de 2013 a 2019, e o que fai o Goberno español é eliminar ese período de transición, non? Precisamente para forzar a privatización. Non é, por tanto, un problema de solvencia nin de viabilidade, simplemente é de utilizar de forma arbitraria, insisto, as capacidades que ten o Goberno central en materia de supervisión para socavar a capacidade que ten o autogoberno que ten a Xunta de Galicia e, en concreto, para socavar a nosa soberanía económica. Hai que pensar que as caixas de aforros están no disparadeiro dende o ano 1999, que o Fondo Monetario Internacional no informe daquel ano por primeira vez falaba da necesidade de privatizar as caixas de aforros, que en estes momentos o Fondo Monetario Internacional é quen está tutelando a maior parte das decisións económicas por parte do Estado español. Hai que pensar que o Goberno está entregado ao gran capital financiero internacional e concretamente ao Fondo Monetario Internacional, e que reformas como as que vivimos laborais das pensións ou esta en concreto de privatización das caixas non é máis que actuar auditado deses mercados financieros. Non? Lamentablemente, a Xunta de Galicia está xogando un papel de oportunismo político. Vai a esperar a que o día 15 de febreiro o Goberno saque o decreto para presentarse dun modo victimista e decir que é o Goberno central quen elimina as caixas de aforros e quen privatiza a Nova Caixa Galicia. Hai que decir que a Xunta de Galicia ten competencias en estes momentos para actuar. Dende a CIGA vimos reclamando, ademais, que se dé unha actuación inmediata e rápida. A Xunta de Galicia debería ter convocado as organizacións políticas e as organizacións sociais para nuclear a defensa das caixas de aforros, co ánimo de presionar o Goberno central, e debería ter iniciado un proceso de conversas co Goberno central para intentar incidir nesa reforma legal que prepara o Goberno do PSOE, co ánimo de que a caixa de aforros non poda ser privatizada. Sin embargo, se cruza de brazos, espera que tome o Goberno central a decisión para votar e despois a culpa. Hai que pensar que aquí o que se está apostando é por unha vía de privatización das caixas a italiana, pola súa conversión en bancos.
Inicialmente en Italia se privatizan as caixas no ano 1990 a través da lei conocida como Amato Carli, é unha lei na que as caixas montan unhas fundacións que son accionistas dun banco ao que se traspasa toda a actividade financiera, é algo que nos aviñamos denunciando en torno ao SIP e que agora se pretende facer en todas as caixas de aforros. Non? Hai que pensar que se inicialmente as caixas de aforros mantiñan unha posición mayoritaria neses bancos aos que trasladaron o seu negocio bancario, hoxe en Italia a realidade é que esos bancos xa son bancos totalmente privados, que as distintas ampliacións de capital levaron a que as caixas prácticamente teñan unha participación residual nos seus propios bancos e, polo tanto, hai que pensar que incide nunha parte na obra social que se vai a ver reducida e mermada. Por outra parte, incide do punto de vista do emprego, porque hai que pensar que o Banco de España xa anunciou que no mes de setembro vai a solicitar unha nova reestructuración, por lo tanto vai haber maior despedimentos, e despois que hai un grupo numeroso de concellos en Galiza onde só as caixas teñen presencia porque son oficinas non rentables que están abertas para dar servicio a unha parte importante da poboación, e que eso tamén vai a desaparecer se se convirte nun banco. E por último, como decíamos antes, as caixas de aforro son unha das competencias exclusivas da comunidade autónoma, é unha das poucas competencias que temos en materia económica que nos permiten realmente incidir na marcha económica do país, e aquí cada vez que un sector estratégico ou unha empresa estratégica para Galiza sufriu un momento de crisis, todo o mundo mirou para as caixas de aforros pedindo que interviñeran, e hasta ahora sempre o fixeron, pois o que está ás veces o fixeron, non? Hai casos como de, lóxicamente, como Unión Fenosa, onde a empresa marchou porque as caixas non diron un paso en ese sentido, porque tampouco se lle requeriu políticamente, non? Por lo tanto, vamos a perder tamén un instrumento de primeira magnitude para poder incidir na economía do país, e sobre todo nestes momentos de crisis vamos a perder un instrumento financiero de primeira magnitude para a recuperación económica. Ou somos capaces de xestionar o aforro dos galegos e das galegas dende un punto de vista de país e en clave de país, ou dende logo a recuperación económica vai a ser máis difícil. Eu insistir na idea principal, non? Que aquí estamos ante unha manobra por parte do Goberno Central para justificar a privatización en base a unha suposta necesidade de solvencia. Aquí hai que decir dúas cousas. Primeiro, que o Goberno Central, a través do Banco de España, obrigou a nova Caixa Galicia a facer unha dotación de 1.000 millóns de euros, reduciendo os seus recursos propios en 1.000 millóns de euros para facer provisións por posibles futuras perdas. Eso levou, por unha parte, a que houbera unha reducción dos recursos propios e, polo tanto, que o core capital actual de Nova Caixa Galicia sexa inferior ao que tiña antes da fusión. Pero insisto que por unha decisión do Banco de España que forzou a Caixa a facelo así, mentras que os bancos non o permitiu, que é iso importante destacalo, non? E, por outra parte, hai que pensar que nos test de estrés que acaban de realizar recentemente a Unión Europea as distintas entidades do Estado español, hai que decir que, en un escenario de crisis, Nova Caixa Galicia sería a sexta entidade con maior solvencia e a sexta entidade de todas as que existen no mercado financiero español que podería superar a crisis. Por tanto, non é certo que haxa un problema de viabilidade de solvencia, senón que é unha intención de privatizar. E, por último, estáse lanzando unha mensaxe dentro do Partido Socialista para favorecer esa privatización de que, en estes momentos, o principal é que se recupere a capacidade de crédito para as empresas e para as familias. Non? Nos temos que decir que, dentro do inicio da crisis, todas as medidas que se tomaron, todas as medidas de trasladar dinheiro público, dinheiro de todos e todas, ás entidades financieras privadas, sempre foron justificadas mediante ese argumento, é dicir, que o Fondo de Adquisición de Activos Financieros, os avais públicos a emisións privadas, iban a favorecer que se retomase o crédito, pero iso é algo que non é certo. Nin aquelas medidas facilitaron que se retome o crédito, nin privatizar as caixas de aforros van a permitir que o crédito se normalice por unha simple cuestión. Como decíamos antes, en Italia as caixas están privatizadas cun modelo semellante e en Italia hai restriccións ao crédito porque esa non é a saída. A saída para restriccións do crédito pasa por a constitución dunha banca pública que precisamente as caixas de aforros poderían ser ese sérmolo para constituir unha banca pública que ademais é unha arela, pensamos, que a da maior parte da poboación. Hai que pensar que a Lei de Caixas de Aforros do Parlamento de Galiza, que foi aprobada co voto do Partido Popular e do BNG, contemplaba, como as anteriores, a posibilidade de que a Xunta de Galicia ou calquera outra administración ou entidade podan realizar achegas que teñan achegas económicas para garantir a viabilidade e a solvencia da entidade. Nos pensamos que, igual que no seu momento, concellos e diputacións apostaron facendo un esforzo por crear caixas de aforros, chegou o momento de que a Xunta de Galicia lidere un proceso no que teñan conta diputacións, concellos e outro tipo de organizacións para que, de alguna maneira, se fagan unhas achegas que permitan que a nova Caixa Galicia siga sendo unha caixa de aforros
e que ademais serían achegas que non levarían a privatización da entidade e que terían o carácter das achegas fundacionais. Hai que decir que en estes momentos é lamentable que se nos este a transmitir dentro da Xunta de Galicia que o Tratado da Unión Europea pode impedir que entre capital público nas caixas de aforros e, sin embargo, hoxe se este falando de que o banco ICBC, que é un banco chino, poda adquirir caixas de aforros e poda mercar nova Caixa Galicia ese banco chino. Porque hai que recordar que ese banco chino ten un 70% de capital estatal, de capital do Estado. É un contrasentido que en Galiza, a Xunta de Galiza ou os concellos ou o propio Estado non podan entrar no capital ou dun banco ou nos recursos propios dunha caixa de aforros e que, sin embargo, termine vendida a un banco que, insisto, ten o 70% do capital do Estado chino, non? É un auténtico contrasentido. En ese nos o que vimos defendendo é precisamente que sexa capital público que entre na caixa para preservar a caixa de aforros como tal, non? Sí, se está a decir que é a dirección da entidade a que ten que tomar a decisión sobre o futuro. Nos queremos lembrar que os órganos de goberno actuais de Nova Caixa Galicia son transitorios por un acordo entre o Partido Popular e o PSOE para impedir a renovación e a democratización que contemplaba a Lei Galega de Caixas. En ese senso parece como inaudito que uns órganos que están de xeito transitorio podan tomar unha decisión deste alcance que afecta e hipoteca o futuro de Nova Caixa Galicia. Evidentemente, esta non é unha decisión dos xestores actuais ou futuros, é unha decisión política que debería ser tomada polo conxunto do país. Debería ser o Goberno da Xunta de Galicia, co concurso de organizacións políticas, as organizacións sociais, os que decidiramos que modelo de sistema financiero queremos, se queremos seguir mantendo unha caixa de aforros como defende a CIGA, ou se queren crear un novo banco que inicialmente pode que teña un capital galego, pode que sexa con participación da caixa mayoritaria, pero que a medio e longo prazo sabemos que vai acabar sendo un banco privado como a todos, con capital financiero seguramente especulativo internacional, e rematará traballando en contra dos intereses da maioría de poboación que somos que facemos posible que existan caixas de aforros.